Ola a todos, isto que teño detrás é un buxo de 20 e tantos anos. É dicir, que se eu quixera utilizar esta madeira para facer unha gaita, teria que esperar polo menos outros 80 anos para que fose un buxo centenario. Despois cortalo nunha noite de lúa minguante, pero de xaneiro ou de agosto. Ter esa madeira 10 anos a secar e outros 5 anos a repousar. E despois, evidentemente, necesitaríamos as mans expertas dun artesán que fabricase esa gaita pois alrededor de outras 2 ou 3 semaniñas máis. Viñamos buscando, pois, probablemente a un dos mellores artesáns de gaitas do mundo. Leva 66 anos, el e a súa familia dedicándose á fabricación e á investigación sobre o mundo da gaita. Os seus instrumentos están, pois, en Pequín, en Nova York, e mesmo hai quen di que hai unha gaita del na Lúa. Todos o coñecemos, teñen un apelido moi popular, porque quen de vos non coñece o Seivane. E para coñecelos a todos, viñemos á comarca das Mariñas, concretamente a Cambre. Aquí está o centro de operacións, o núcleo vital de 3 xeracións de seivanes. Disto hai tan só 12 anos, cando trasladaron para aquí o obradoiro familiar que tiñan en Ribeira de Piquín. Aquel vello taller era coñecido como o Santuario, un nome que lle puxeran os gaiteiros que peregrinaban a Tali desde todos os recunchos de Galicia. E non ían por devoción a un santo, senón por admiración a un xenio, a Xosé Manuel Seivane, probablemente o construtor de gaitas máis admirado do mundo. E non estamos exaxerando. De feito, figuras de renome da música tradicional din, por exemplo, que as gaitas feitas polas súas mans son auténticas obras de arte. E mesmo hai un músico que di: non entendería a miña vida sin a gaita e non entendería a gaita sen Seivane. Palabras que enchen de orgullo a este home que un día, cando era cativo, caeu no feitizo da gaita. Recórdome unha vez que nas festas de Meira, pois marchamos para a festa. Eu, meu pai e miña nai. E de noite, pois claro, eu sentín, estaba con eles, e sentín tocar un gaiteiro. E escapei para o gaiteiro. E aí comezou a miña nai: ai, Dios, onde me vai? Ai que se perdeu José Manuel, e perdeuse a tal, non sei que, non sei quanto. E dixo meu pai: tate tranquila que sei onde está. E dixo: é onde? Que está ao pé do gaiteiro, que está ali tocando. E efectivamente foron ali, eu estaba ao pé do gaiteiro. Eu non lle vin facer unha gaita nunca a naide, nunca. A min clases de gaita nunca me deu naide. Solamente verlle mover os dedos a un gaiteiro e despois cantar as pezas miña nai. Aí foi onde aprendín a tocar a gaita. Unha familia que traballa literalmente cas mans na música, imaginade que fai cando se xunta para celebrar algo. Esta vez pillámonos festexando o aniversario do Obradoiro de Cambre, algo así como a festa da unificación. Como unha familia normal, na intimidade, de portas para dentro, sopran velas, a avoa conta os seus chistes, comen a tarta que lles manda a tía Irma desde a súa confitería de Río Torto e tocan, cantan e bailan. Só que esta vez deixaron que os da Lalá lle puxeramos os micros. Este é Fomiñá, onde eu nací. E este é onde fixen a primeira gaita, este é o taller que tiña meu pai. E aí fixen a primeira gaita no ano 39, en plena guerra. Hasta o 51, que despois que me marchei para a Ribeira de Piquín, fui cando fixen ali a casa e formei ali o taller. Eso é, xa choveu. Ten razón Seivane, xa choveu.
pero nunca esquecerá aquela primeira gaita, porque no seu fol quedaron guardados recordos e sensacións, como os olores e os sons do primeiro taller, as texturas da madeira que xa recoñecía desde ben neno grazas a seu pai, Francisco, que como era ebanista tamén lle permitiu explorar os segredos das ferramentas, e o gusto pola música, polas melodías dos vellos gaiteiros que súa nai, Estrella, lle cantaba polas noites. Todo o que sentiu e todo o que aprendeu foi o pasando aos seus fillos, Álvaro e Xosé Manuel. Tamén eles se criaron a carón dun taller na casa de Chao do Pousadoiro, e tamén eles sentiron a atracción irresistible do torno, do son das gaitas cando se afinaban. Era o mundo máxico do mago Seivane. A gaita galega para mí sempre foi o símbolo de Galicia. Sempre. Que digan que tal e que cual, pero non, para mí a gaita sempre foi o símbolo de Galicia. E os gaiteiros igual. A montón saliron daqui gaitas. Aquí traballábamos día e noite. Eu iba a cenar e volvía para aquí hasta as 4 da mañá. Aquí viñan cando estaban de vacacións, viñan de Francia, de Suiza, de Bélgica, de Alemania, de todos os sitios. E non che digo nada de toda España. De toda España, e maiormente de toda Galicia. Por aquí pasaron os mellores gaiteiros que había naquel tempo. Se o asunto da gaitas pode che dicir que comezou aí polos 65 ou caso 70. Daquela facías hoxe unha gaita e daqui a un mes facías outra e eso non che daba para... Daquela tiñamos que dedicarnos a outras cousas. Eu mesmo a carpintería que tamén tiña unha peluquería, unha barbería. A min gustábame esas cousas, traballar neste arte. Gustaba máis que na agricultura, como traballaba meu pai e meus irmáns. Como recordas a primeira vez que ti tuveches contacto con a gaita? Por que a oíches? Por que a viches? Bueno, eu recordo sempre aquilo de que eu oía unha gaita e eu estaba na cama e pasaba un gaiteiro de noite tocando ou cantando uns e outros que iban facer as rúas de noite e tal, e eu despertaba e xa non volvía a adormecer toda a noite. O amor pola música, esa cousa de tal, a min dixeronme que heredabas máis de túa nai. Tamén máis trataba de meu pai. Os dous? De meu pai. Ahora que miña mãe cantaba moi ben. Eu puñíame ao pé do lume, ás noites, miña mãe fiando. E os outros chavales, que eu era o maior, pois iban para a cama, iso era no inverno, non? E os outros chavales, pois, iban para a cama. A dormir. E dicía, ela trae a gaita. E ela dábame de cantar. Unha canción que a vamos a cantar hoy. Sí. Sí, que se chama Pernas para arriba. Pois, díxome, tens que aprender isto porque isto era unha canción que cantaba Cruxeiras, un gran gaiteiro que houve alá na Tierra Llana, que era: ten cuidado, montañesa, non baixes o meu rebaño, ai la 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 la, ai la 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 la, que te podes quedar presa aí nas redes do rebaño, ai la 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 la, ai la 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 la, pernas para arriba, pernas para baixo, pernas para arriba, as miñas de baixo. En 2 noites eu aprendi a... Xa lle tocabas? En 2 noites eu dixo, Maura, toca a tu sola, e tocaba.
Pousadoiro segue sendo un referente para o Seivane, para o pai e para os fillos. Aquí poden volver a vista atrás e recuperar anacos deles mesmos, dos lugares, dos amigos e do tempo. Dunha época na que as gaitas non daban para vivir. Daquela Seivane tiña que gañarse a vida de barbeiro. Como oides, tamén era perruqueiro e carpinteiro e pescador. O río era como un refuxo cando tiña un momento a pescar. Este era un río favorito. Favorito para min e para todos os pescadores que viñan aquí. Foi o primeiro pescador que se viu pescando neste río cun carrete, que antes todo era caña larga, todo caña larga. Pois aquí naceron os meus fillos e aquí empecé eu a miña vida e teñolle cariño, como se vivira aquí, estuvera aquí, como se nacera aquí. Teño sempre recuerdo, día e noite que me recuerdo da Ribeira de Piquín. A Ribeira de Piquín tamén chegaches ali un pouquiño por amor, ou non? Porque ali tiñas a moza e a muller. Eu a Ribeira de Piquín conocina moito porque eu iba por ali tocar as festas. Como conoceches a Fuencisla? Sí. Como a conoceches? Contame eso. Pois nunha festa. Conocina nunha festa e dixo, eu estaba nun palco e dixen, gusta má chavala. Gusta má chavala. E ponse a tocar os outros e fun bailar con ela. Deixaches de tocar e foches bailar con ela? Sí, tocaban os outros. Por coller así un pouco de conversa con ela, non? A fe, comezamos de broma, que eu en realidad tiña a novia tamén. Ti tiñas novia xa? Sí. Mira que pillo, Pero gustoume ben seguín a cousa e caseime con ela. Querías que os teus fillos se dedicaran a isto ou querías que estudiaran outra cousa? Eu en realidade quería que estudiaran, non? Que estudiaran. Que fixaran carreira. Pero tamén quería, como me gustaba tanto isto, quería que tamén seguiran con isto. Non podía ser as dúas cousas, verdad? Non podía ser. Pero, bueno, eu o que quero é que sigan. Generación en generación, a ver tal, onde chega. Empecé eu, pois agora que sigan eles. E os netos? A ti non che dá moito gusto velos por aquí? Home, claro, é como non me vai a dar, nena. Deixa que tu tiñas netos, xa verás. A un neto queres tanto como un fillo, ou máis a cadra. Que che parece? Ti estás orgulloso da túa familia, non? Pois bastante, ainda non sabes ben. E cando vexo a miña neta repinigar a gaita nun palco ou por aí no grupo, eso manda carajo. Que che pasa por dentro? Que che pasa? Pois ás veces emocioname un pouco, Sí. Xuntouse todo aí, un pouco en Susana, non? Sí. Susana? Sí. Estás por aí? Sí. Que se nos vai a emocionar o abuelo. Que se nos vai a emocionar o abuelo. Sí. Que fala maravillas de vos. Bueno, é nos del. É así. DJ, como o ves? Cando está enriba dun escenario, ti, como o ves? Me cago en Dios, lo vexo como está mandado. Claro. Sí que é o meu fan número 1, Sí? E o del. Que che gustaría a ti que pasara nos anos que venan? Nas xeracións que veñen detrás de Susana, por exemplo? Que levaran a carreira dela. A generación, na forma de tocar, que levaran a carreira dela. Na forma da fabricación, que levaran o estilo dos meus fillos. Dos dous.
60 anos de traballo son moitas horas, moito esforzo. Pero debe pagar a pena cando un ve como medra día a día o soño que un día empezou. O Obradoiro do Seivane é un claro exemplo. Nesta empresa familiar a tecnoloxía mestúrase ca habilidade manual e a sabedoría dos maiores ca enerxía dos máis novos. 3 xeracións traballando xuntas, cada quen na súa peza, con esmero, ata conseguir algo tan valioso como unha gaita Seivane. Bueno, pues yo soy Roberto, soy nieto de Seivane, llevo aquí ya 10 años, vengo de Bilbao, acabé los estudios y bueno, mis tíos me ofrecieron trabajar aquí con ellos. Cuando venía los veranos, pues íbamos al taller, les veíamos trabajar. Pois eu son Sainza Seivane, son a filla de Álvaro. E pódese dicir que aquí no Obradoiro pois son a máis novata, porque levo solamente un aniño. Pero, bueno, de pequena, ao rematar a escola, os veráns, xa me viña aquí, ensinábame as cousas máis básicas. Hai homes que veñen polo taller e dime «Pero que faste aquí se este é un traballo de homes?» Eu tirolles das orellas e dígolles «Pero ponte aí o torno a ver se o faz mellor que a min». Son Moisés, o mozo de Saínza. Levo aquí traballando algo máis de 4 anos. E, bueno, cando empecé a traballar no Obradoiro, pois, empezaron por enseñarme o que é a corta da madeira. Hai que ter cuidado porque é unha madeira que escasea moito e é moi custosa. Custoso e lento é o proceso de fabricación dunha gaita. Desde que a madeira entra no taller, inicia a súa viaxe e esta sería a súa primeira parada, a sala de secado, na que, segundo os casos, pode pasar uns 10 anos para controlar humidade e a temperatura. Despois iría á sala de repouso, na que estará outros 5 anos. Iso si, durante ese tempo irá entrando e saindo para que as mans expertas do Seivane lle vean dando forma, pouco a pouco, a cada peza, a cada buraco, a cada talla. Pero onde se agocha o segredo, a alma dunha gaita? Pois aquí, no punteiro. Nel acumúlanse anos de experiencias, de busca de precisión, do son perfecto. E para iso fabrican hasta as ferramentas, como esta que vedes, o escariador. Foi para os artesáns un gran invento. Pero un gaiteiro quere que a súa gaita, ademais de soar ben, sexa a máis guapa. Por iso, cada detalle, cada adorno, é importante e persoal. Como as pinceladas dun cadro, como as liñas dunha escultura, a gaita tamén pode ser unha obra de arte. Unha arte que precisa paciencia, sabedoría e anos de investigación que lle serviron ao Seivane para ir incorporando técnicas e materiais innovadores, porque dun fol de cabrito a un de Gore-Tex hai un salto importante, un avance que evita humidade e desafinación. Outra curiosidade do taller é este aparello de alta precisión que se emprega para o furado das notas do punteiro. E xa para a nota, esta peza, o pallón sintético con moitas máis vantaxes, pero que mantén o mesmo son tradicional do pallón de cana. E despois de pasar por tantos aparellos e polas mans de todos, a gaita estará lista para sair ao mundo, se o señor Seivane dá permiso, claro. Pois xa sabemos algo máis, pero se tendes interese sobre o apaixonante mundo da gaita, podedes satisfacer a vosa curiosidade na páxina web do Obradoiro. Nela ides atopar información sobre as orixes deste instrumento, a súa historia, a súa evolución. Podedes coñecer anécdotas de moitos amigos de Seivane, aqueles gaiteiros que compartiron moitas horas con el. Tamén encontraredes un manual de uso cas respostas ás dúbidas máis frecuentes e mesmo unha selección de partituras. Se o que buscades son opinións, podedes ler os testemunhos de algúns dos ilustres clientes deste Obradoiro, que, como vedes, son gaiteiros con nome propio. Pero o máis curioso é que tamén podes deseñar a gaita dos teus soños.
Para iso está o configurador que ofrece esta páxina web, cada quen ao seu gusto. Podes escoller pezas, tonalidade, madeira, elementos sonoros, desde a tela do fol ata o tipo de anelado. O único que non vai variar é a calidade e o equilibrio sonoro, esa dozura inconfundible que os Seivane lle impregnan as súas gaitas. Pero que vos imos contar, se a embaixadora desta familia é coñecida no mundo inteiro? Detrás de todo isto, sempre estarán as mans dun artesán. Podo dicir que empecé solo, eu non vi facer unha gaita a naide, nin vin un torno. E moitas ferramentas fixenas eu. O primeiro torno fixéchelo ti? Saqueino por un libro, por unha enciclopedia que tiñamos na escuela, que era o torno de ballesta, movido por un cordón, que aí non había fuerza motriz. E a peza no torno, en vez de andar así, non? Pois fai así. O sea que meteralo a gubia no momento que pero non como se estuvera, non sabes, funcionando en fuerza motriz. Bueno, eu tiña tanta práctica que casi me levamos ao mesmo tempo facer unha gaita que me leva ahora nun torno destos. Vendíalas por 300 pesetas. Sí. 300 pesetas daquela, agora non é nada. Pero daquela eranche moitos cuartos. Tu veches varios cuartetos tamén, non? Sí, tu veches en varios. Tuve o primeiro en Fumiñá, e despois, como me quedaban moi lejos os ensaios, e eso, pois, foi cando nos xuntamos 4 amigos, 4 fulanos, e dixemos, vamos facer isto. E eu escollín ali 2 gaiteiros os mellores que había por ali, que un era López e outro era Darío. Éramos 4, pero facíamos o papel de 5. E iso como é? De 5 porque tocaba o bombo, co pé dereito e co izquierdo os platillos, e ao mesmo tempo tocaba a caixa. Mi madre, eso debe ser difícil. Sí, non, esa é unha batería. Así unha... Claro. Bueno, me parece moi difícil. Sí. Dáballe todo. Pero o Leonardo da Vinci de... Sí. Se facer un mueble, facía un mueble. Unha gaita. Sabía que a mañá empanados. A mañá era a facer a culata dunha escopeta, unha culata. Cando andaba descorreteando por entre as ferramentas do papá, ti tes algún recordo deso, sí? Era pequeno, tería 10 anos ou así. Entonces, cando el marchaba ou ben pescar ou tocar, o que facía era subíame a unha banqueta, ainda recordo, fixera el de madeira, e puñame no torno, non sabía que facer, porque puñame, quería, pero non vía nada, non? Entonces, pois, quería facer un punteiro, pero non tiña a bonda madeira, e ao final salió un llavero. E ti, Álvaro, como recordas esa etapa? Porque ti eres maior, Sí, eu son maior. O pequeno taller que había ali en Ribeira de Piquín estaba pois, a 5 metros da cociña. Sí. E nos ali estábamos ou ben estudiando ou pelando as patacas que nosa mãe tamén nos mandaba ou que fora, pero estábamos escuitando a gaita, o son do torno, e eu recordo que unha das primeiras cousas que fixen no torno de ballesta eran os rulos para as peluqueiras, porque a nosa mãe pues, dáballe un pouco a peluquería, non? El dicíame antes que el como artesán de gaitas xa non ten nada que ensinarvos, que xa ten que aprender de vos. Eso dicio, pero con el estás aprendendo sempre. Que é máis importante en este caso para facer unha gaita? A sensibilidade, a paciencia, o traballo?
As horas, quero dicir. Paciencia, Eu creo moita. que un pouco de todo. E sensibilidade tamén. E ter unha espalda como é debido, non? Porque... E a Iso sí espalda que tamén. Se non é puidéramos, debuxo, se puidéramos poñer unha debuxo de Granadillo, Medrei eu a carón desta troula e as primeiras edicións ca miña familia. Recordo que facía mentalmente marquiñas apoiando a miña testa nos pés do escenario. Cada ano un pouquiño máis arriba, máis pretiño das táboas que marcaban para min o límite entre a terra e o ceo, entre o humano e o divino. Este escribíchelo ti, Susana. Sí, E falabas de Ortigueira. de Ortigueira, sí. Dun escrito que me mandaron facer para un libro que se fixera de Ortigueira. E, bueno, foi a miña maneira así literaria de explicar o que realmente sentía cando as primeiras edicións iba coa miña familia. E sí que me imaginaba que cando fora un pouco máis altiña co escenario que chegaría algún día a estar arriba. A familia vai xunto coa música e a música vai xunto coa familia, así, levámoslo no sangue. De pequena, o meu pai xa me iba enseñando as pezas máis sinxelas, como pode ser a Mineira do Lugo, a danza das patelas. E, bueno, íbame metendo aí no mundo, e moi ben. A abuela Fuencisla, que papel ten a abuela Fuencisla en toda Bueno. esta historia da familia Cigane? Porque falamos do abuelo, dos papás, dos tíos... É unha coñera. Sempre nos está a contar historias de cando era xóvenes, meu abuelo máis ela, o que facían, bailaban moi que ben. bailaban. Ai, menudos bailarines éramos teu abuelo máis. Puñámonos no baile e todo o mundo miraba pa nós e tal. A miña abuela tamén gustalle moito a música. Adiós que me voy del mundo, porque la tierra me llama. Adiós que me voy del mundo, morena la resalada. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. Es fácil decirlo así. A culpa de non quererme é que eu non te quero a ti. Que dirán por aí, que te quero e te amo e me morro por ti. Que dirán por aí, que te quero e te amo e me morro por ti. Cariño guerrero, dime dónde te lo niño. Ponchiño de pelo, naquel mismo furadillo. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. eu sempre admirei a meu pai. Sempre o vin como algo, bueno, que eu imaginaba imposible poder chegar a facer o que facía el. Eu teñolle, pois, moitísima admiración, pero desde que son pequena, sempre o vin aí como o meu referente. E o recordo que teño del sempre cando eu empezaba a tocar era a forma que me miraba, o sea, notábaselle que estaba orgullosísimo. Unha das cousas que máis gustame del é aí polas tardiñas, cando ven o Obradoiro, dando un paseíño, veo cheo de gozo de vernos a todos nós seguir o que el comezou hai xa 60 anos. Mi abuelo, no sé, aparte de ser una de las personas que más quiero, creo que es una persona muy especial, es muy interesante, o sea, gusta hablar con él, escucharle. Regaloume o que foi o regalo máis importante da miña vida, unha gaita tallada, coa que toco actualmente, e que cada vez que toco con ela me lembro del moitísimo. Eu cando empecé, pois, recordo que el estaba aquí, sentado aí na mesa e colleu unha gaita de buxo e empezou aí martillo e trencha e veña, darlle aí e ao final pois fixo unha gaita tallada que eu quedei cuadriculado. Hoy en día
a gaita sin Seivane, meu pai, non sería igual, non? Sería moi distinta. Me refiero ao que leva traballado e investigando, non? Bueno, eu considero que, para min, que é un artista, ten unhas maus de ouro, e se puidera lle faría un monumento.